As mellores ganderías de pura raza española daranse cita esta fin de semana en Lugo. O Salón Internacional do Cabalo de Galicia cumpre unha década coa participación de 120 exemplares no seu concurso morfolóxico e funcional. Na última edición, Equigal situouse entre os 5 mellores concursos do país. É importante por impulso económico que dá a nosa provincia, pois move un grande número de afeccionados e de profesionais vinculados a este mundo do cabalo. A Deputación aporta 31.000 euros á organización, que conta tamén coa chega do Concello de Lugo. É moi importante non só organizar eventos que atraigan a xente, sino que esos eventos estén relacionados con unha forma de ver a vida máis sostible, con unha forma de plantear o desenvolvemento económico baseado en actividades propias desta provincia, deste concello. Vamos a ter máis de 150 visitantes de fora que participan no evento, que durmen na cidade, que van deixar a parte de todas esas persoas, a maiores, que non son participantes, pero que veñen porque está o evento aquí. O Pazo de Feiras habilita máis de 10.000 metros cadrados para Equigal. As eguadas proceden de toda Galicia, Sevilla, Toledo, Madrid, Ávila, Huelva, Cantabria, Baleares e Barcelona. Invitar a toda a xente, tanto que se haga gandeira, que lle guste o cabalo, como que nunca vira un cabalo. O cabalo español é unha raza de beleza, este é un concurso de beleza. O Salón inclúe este ano 3 espectáculos ecuestres: o de doma de cabalos de pura raza galega, o carrusel hípica amazonas e o de arte a cabalo. Equigal destinará unha parte da recadación a Fudace.